dúas últimas xornadas como local. E ademais non tempo engadido no 94 e no 95. No 94 e no 95, por fin o Coruxo gañou un partido e ademais no minuto destos que sabe ben gañar, no minuto 90. Bueno, vimos o partido na Liga das Cidades. Os 10 primeiros minutos foron espectaculares. Os 10 primeiros minutos foron increíbles, con moitas oportunidades, ocasións tan claras como esta de Josu Villar e o gol marcado por Antúnez no minuto 12, que era consecuencia do bo fútbol que practicaron non só o Coruxo, tamén o Sporting, o filial do Sporting de Xixón, que, bueno, típico filial, que deixou xogar, foise arriba con moita alegría. Bueno, pro espectador, un partido agradecido. Tengo a sensación de que os dous equipos que vivían na metade da táboa, ainda que sabían que non se podían descoidar, querían buscar eses 3 puntos para acabar coa ansiedade. É que estaban empatados a puntos e facíanlle falta 3 puntos prácticamente para rematar. Vimos o gol de Antúnez, este o gol do empate, marcado por Juan Mera. Foron 2 goles no primeiro tempo e despois na segunda parte, conforme ían pasando os minutos, como que se ían conformando os era dous lógico equipos. tamén, O árbitro expulsou a un xogador do Coruxo, a Nacho, o Coruxo que tivo esta boa oportunidade na cabeza de Samuel, despois expulsión de Jairo, o xogador do Sporting, e no minuto 89 esta xogada que é unha das xogadas que vai a quedar marcadas na temporada pro equipo de Antonio Gómez. O gol marcado por Rafa Mella e a explosión de xúbilo no equipo do Coruxo, porque este gol Óscar fai que o Coruxo, que se di pronto, este unha 4ª temporada consecutiva na categoría. E sobre todo viva con tranquilidade esas últimas horas. Sí, señor.